que era moi afortunada de poder colaborar nunha iniciativa como esta. Eu, desde sempre, teño unha especie de debilidade polas persoas que son diferentes e que por esa causa pois teñen moitas dificultades, porque esta sociedade non está preparada, por desgracia, para as persoas que son distintas ao resto, que saen da norma, que non cumpren os roles que a sociedade espera delas. Entón, para min, que é iso, que son unha persoa que sente debilidade por este tipo de persoas distintas ao resto, bueno, pois foi un agasallo poder participar. A experiencia foi magnífica porque tive a oportunidade de interactuar cun rapaz que se chama Luis Eduardo, que me fixo unhas fotos magníficas, un rapaz moi tímido, pero tamén moi cariñoso, e co que creo que tive bastante empatía. Creo que foi un feeling aí mutuo e me fixo unhas fotos maravillosas e sobre todo o que espero é que non se esqueza nunca de min. Eu nunca me vou esquecer dele, iso seguro.